Portos de Galicia construirá un novo pantalán de pasaxe no porto de Pontecesures. O ente autonómico destinará preto de 100.000 euros a esta intervención, que suporá tamén a ampliación do actual pantalán da Escola de Vela. Por eso, Portos de Galicia, avaliando a necesidade dun pantalán propio para o pasaxe, para ao mesmo tempo desconxestionar no seu uso o pantalán que hai para os profesionales do río, do mar, daqui, a xente que está a captura da lamprea e de outros recursos, decidimos, de acordo co alcalde, previa petición del, instalar ese pantalán. O pantalán terá acceso na rampla de descarga fronte á Praza de Abastos e contará cunha porta metálica, a pasarela de 16 metros cadrados e 2 metros de paso. Dende Portos destacaron a importancia deste equipamento, máis aínda as portas do Xacobeo 2021. Sabedes que aquí hai un tráfico certamente importante de pasaxeiros e de xente que ten que ver co feito Xacobeo, pero tamén con outros proxectos. Hai uns días se presentaba aquí, falará o alcalde, o proxecto Cruceiros Costeiros, no que participa a Xunta de Galicia, e en definitiva hai un tráfico creciente de pasaxe por este río, por esta parte da ría da Arousa. Hai tempo que o Concello demanda esta intervención que mellorará o servizo que ofrece o Porto cesureño ao tráfico de pasaxeiros. Dotacións que van a complementar, como ben decía, outras que durante toda esta legislatura nos propuxemos como prioritarias, que son darlle un contido turístico a Pontecesures, unha mellora da súa fachada portuaria e que necesariamente precisábamos de axuda. Na actualidade a obra atópase na fase de tramitación ambiental. Trátase do paso previo á súa saída á licitación. A intención de Portos é axilizar os prazos o máximo posible.